Moitas gracias pola túa presentación, amigo. Señora Presidenta do Consello, señor Coordinador e demais membros do Consello da Cultura, señoras e señores, eu espero e deseo, desde o fondo da miña alma, non nos defraudar, pero estou limitado en canto aos principios que anunciou o señor Coordinador a hora de falar de determinados temas. Espero, polo tanto, que me perdone se tomo eses temas tamén como parte da miña intervención. Eu teño por alta honra comparecer na sede desta ilustre institución, unha das básicas do Estatuto de Autonomía que nos rexe e que, conforme ao preámbulo da súa lei constitutiva, responde ás obrigas e facultades que para a defensa e promoción dos valores culturais do pobo galego corresponden á nosa comunidade. Certamente é unha verdade reiterada que a cultura é o que esencialmente nos define como pobo con personalidade histórica. E de aí a singular relevancia que o Estatuto e a Lei Constitutiva recoñecen ao Consello, anto que moi gustoso e repito que honrado expoño as liñas e accións máis significativas da política cultural dos primeiros gobernos da autonomía de Galicia. Digamos, en primeiro lugar, que a cultura dun pobo, máis alá das súas esencias, é dinámica nun mundo a súa vez, diríase, que frenéticamente cambiante na actualidade en que vivimos. Ao respecto, alguén dixo: nun mundo de cosmovisións, a base de grandes esquemas teóricos, con pretensións explicativas totalizantes, como o liberalismo, o marxismo, o darwinismo, o vitalismo, o progresismo, etc., etc., están as chamadas escolas, que son comunidades intelectuais, clubs de opinión, círculos con idearios, células ideolóxicas, etc. O concepto de teoría impónse como mínimo denominador común desta mescolanza filosófica, ideolóxica e científica. Hoxe, o panorama teórico é un mercado de opinións de rumbo variable. Difícil, polo tanto, soster a esencia da cultura dun país máis aló da súa lingua. Estas, repito, non son as miñas palabras. Son as de Dietrich Schwanitz, profesor das universidades de Mannheim e Hamburgo e tertuliano frecuente nos medios de comunicación. E non cabe dúbida que Dietrich, home de tendencias iconoclastas, non tiña a xuízo, non meu, senón xeral, toda a verdade. A cultura é máis que a lingua. E en uso cotián ven a ser o conxunto de saberes, creencias, costumes, símbolos, tradicións, folclore que caracterizan a un pobo. Pero tampouco cabe dúbida que hai dous aspectos en que Schwanitz tiña gran parte de verdade. O primeiro, que a mensaxe cultural fai moitos anos en que deixou de ser pura, porque está influída polos ismos ou uso que antes citei parcialmente, tanto que certos sectores elevaronnos á categoría de acompañantes, de compoñentes esenciais da cultura, elixindo os que cadraban a súa ideoloxía. E o segundo, que a lingua dun pobo é, en efecto, elemento non único, pero si esencial da súa personalidade histórica e, en consecuencia, da súa cultura. Así nos lo din os homes da cultura, e nos lo din dous os que moitos de nós timos por iconos do noso idioma, Castelao e Ramón Piñeiro. Castelao afirmaba que un idioma non nace pola voluntade xenial dun grupo de homes, nace pola predisposición psicolóxica dun pobo que crea unha cultura e a súa correspondente maneira de expresala, porque o idioma é o corpo sensible dunha cultura e todo atentado á lingua peculiar dun pobo representa un atentado á súa cultura. E Ramón Piñeiro, para moitos e para min, unha das grandes figuras históricas do galeguismo do século XX,
que sempre quixo afastar o idioma de calquera militancia política e manipulación partidista, posto que o entendía como que realmente é patrimonio de Galicia, patrimonio de Galicia, polo tanto de todos, afirma que a lingua é o maior e máis genial creación colectiva dos galegos. E sostiña que o galego nos une co pasado do pobo porque delo recibimos e nos vinculará co futuro porque os nosos descendentes teremos que transmitirlo como legado irrenunciable. E aquí, pois, un dos eixes vertebradores da política cultural da Xunta de Galicia que rexiu, a meu criterio, baixo todas as presidencias que tivo desde que existe. Pero referíndome ás etapas de Fernández Albora e Fraga Iribarne, de cuxos gobernos, como se dixo, formei parte, no primeiro como titular de Educación e Cultura e no segundo como responsable de 3 consellerías, entre elas a de Cultura, debo dicir que a acción cultural suxetouse a uns principios ou ideas que podemos concretar nas seguintes. Primeira, que somos galegos por unha específica e singular cultura, e de aí a importancia de desenvolvela e defendela para acentuar a nosa personalidade histórica con especial atención á lingua propia de Galicia. Ela, a cultura, a que nos autoidentifica e fundamenta a nosa autonomía como nacionalidade histórica. Segunda, que a nosa ósmose de culturas próximas non debe facernos perder as nosas esencias como pobo, cuxas históricas liñas de relación son con Europa dende o protagonismo evidente que nos deu o Camiño de Santiago e con América, a varias de cuxas nacións axudamos a construir a través da inmigración. Terceira, que a cultura non debe soportar dirixismos porque a creatividade é inseparable da liberdade. Por elo, é a política a que debe servir a cultura e nunca ao revés, sen que pareza adecuado converter a esta en vehículo de mensaxes ideolóxicos explícitos ou subliminales. A naide se lle oculta a dificultade de plasmar en accións estas ideas. E tamaña é a dificultade que Galicia creou ao longo da historia toda unha pleie de institucións para desenvolver e defender a súa cultura, sexan cal sexan as prioridades concretas de cada unha. Todas pugnaron, a non dubidalo, por arraigar na sociedade galega a idea de que naide é alleo a obriga de desenvolvemento, promoción e dinamización dese patrimonio colectivo. Así o dixen na presentación do libro blanco que leva por título A cultura en Galicia. Esta é, ademais, a idea que explicitou Ramón Piñeiro de que toda comunidade humana dotada de personalidade colectiva e de conciencia viva da súa identidade, sentirá a necesidade de expresala mediante unha creación cultural xenuína. E a comunidade somos todos os galegos. E a creatividade, nos numerosos campos que abrange a cultura, é un imperativo para cantos sintan a esta terra cada cal conforme as súas capacidades. E lo sentado, resumirei a miña exposición en 3 grandes capítulos para máis explicitar a política cultural dos gobernos de Albora e de Fraga, suxeitándome á cortesía dunha lóxica brevidade. Primeiro capítulo, a palabra. Segundo, o patrimonio cultural. E terceiro, o Camiño de Santiago. Capítulo primeiro, a palabra. Non o é todo, obviamente, como xa dixen, pero, repito, é o elemento máis esencial á hora de definir a nosa cultura. E permítanme que, amén das miñas citas anteriores, traia a colación ao grego Píndaro, que dende a inspiración de gran poeta proclamou orgulloso aquelo de que cando a cidade que celebro teña morto, cando os homes a que encanto se teñan desvanecido no esquecemento, as miñas palabras perdurarán.
Tal é o valor supremo que a palabra otorgou á humanidade. E o clásico resaltou. Valor que Galicia consagrou institucionalmente a través dos seus representantes naquel Parlamento que sabía de diálogos, de renuncias a partidismos maximalistas e de consensos. Dígoyo porque o 15 de xunio de 1983 aprobou por unanimidade a Lei de Normalización Lingüística que califica o galego de núcleo vital da nosa identidade e de verdadeira forza espiritual que dá unidade interna á nosa nacionalidade histórica, así como de vínculo esencial entre os galegos afincados na terra natal e os galegos emigrados polo mundo. Os seus mandatos, con raíz na Constitución Española de 1978 e no Estatuto de Autonomía de Galicia, do que foi precedente contra o que se poda pensar o Estatuto dos 16 no seu espírito, son claros e contundentes. Afirma que os poderes públicos de Galicia garantirán o uso normal do galego e tamén do castelán como linguas oficiais da comunidade autónoma, que o galego como lingua de Galicia é tamén lingua oficial do ensino en todos os niveis educativos e que o galego é materia de estudo obrigatorio en todos os niveis non universitarios. Durante a tramitación da lei no Parlamento de Galicia, eu rexentaba a Consellería de Educación e, en setembro, en que foi publicada no BOE a da Educación e Cultura. E convencido, segundo había aprendido na Facultade de Dereito, de que as normas deben ter como supremo efecto o do seu cumprimento, elevei a Xunta o proxecto de decreto de desenvolvemento da Lei para a Educación, entendendo que ese era, e a meu criterio sigue a ser, o campo esencial de semente da lingua. O decreto foi aprobado o 8 de setembro de 1983, ao cabo de 2 días da publicación da lei no Boletín Oficial do Estado. Debo significar que antes, e casi inmediatamente de acceder ao Departamento de Educación en marzo de 1983, había proposto á Xunta, esta así o acordou, a creación na Consellería que rexentaba da Dirección Xeral de Política Lingüística con carácter horizontal ou transversal. Desempeñou unha Paz Lamela Vilaviño cunha lealtade ao galego e eficacia que proclamo públicamente e non esquezo. O mencionado decreto asignaba a todos os niveis non universitarios o mesmo número global de horas o galego e o castelán. Un e máis o outro serían as linguas vehiculares, debendo arbitrar o órgano rector de cada centro un equilibrio na utilización de ambos idiomas. E que a autoridade educativa promovería a formación e especialización do profesorado en lingua e literatura galegas. Ditamos logo varias ordenes que regulaban as despensas e exencións, así como a aprobación dos programas de lingua e literatura galegas nos niveis non universitarios e a concreta fixación dos horarios de galego e de castelán. Igualmente arbitramos as convocatorias de cursos de iniciación, perfeccionamiento e especialización do profesorado en galego e otorgamos convenios coa Escola Galega de Administración Pública para estender a formación aos demais funcionarios da comunidade autónoma. En toda esta actividade normativa houbo diálogo coas varias asociacións e sindicatos do ramo que certamente naquel entón non eran poucos. Sumamos a maiores convenios cos medios de comunicación, cos colexios profesionais, con asociacións empresariais e ca Asociación de Escritores en Lingua Galega que habían de percorrer os colexios de ensino impartindo charlas sobre literatura e lingua galegas. E creamos un servicio de inspección de ensino da lingua galega, pero destinado non preferentemente a impoñer e sancionar, senón a colaborar co profesorado e demais funcionarios da comunidade autónoma para asesoralos. E tamén desenvolvemos
unha campaña que levaba por título Fálalle Galego, que amén da súa inserción nos medios de comunicación percorreu físicamente varias poboacións de Galicia en actos nos que interviñeron os escritores en lingua galega, autoridades e cidadáns. Recordo con intensidade esa campaña porque o seu cartel anunciador era a fotografía dunha nai co seu fillo aínda infante no colo coa inscrición de Fálalle Galego. Era unha escena que, no meu criterio, axuntaba tenrura cara ao fillo e cara ao galego. Paso por alto as transferencias previstas na Constitución e no Estatuto de Autonomía que en boa parte operanos na época do meu predecesor, Xosé Fernando Filgueira Valverde, un inesquecible polígrafo e galeguista que foi o primeiro conselleiro de Cultura da Autonomía, tal como indicou o coordinador. Pero creo que debo citar unha creación da miña etapa que axuda a completar o capítulo da palabra. Refírome ao Centro Dramático Galego que respondía a dúas finalidades: contribuir á normalización en galego e á programación de profesionais. En 1984 realizou dúas producións propias e 3 coproducións que representou en distintas cidades e vilas de Galicia e fora dela, e participou en varios encontros, mesas e xornadas en Galicia, en Lisboa, en Valencia, etc. E non poido pasar por alto, evidentemente, a constitución dunha institución prevista expresamente no Estatuto de Autonomía, orixinal, sensible e esperanzadora para a cultura desta terra. Refírome ao Consello da Cultura Galega que se formou o 30 de novembro de 1983, fai pois xustamente 40 anos, e cuxos iniciais integrantes foron, permítame que os cite, Ramón Piñeiro, Filgueira Valverde, Antón Fraguas, Torres Queirúa, Díaz Pardo, Fernández del Riego, Constantino García, Alonso Montero, Fernández Freixanes, Barreiro Rivas e Sisto Seco. Todos eses nomes están escritos, no meu criterio... Barreiro Fernández. Barreiro Fernández. Non Barreiro Rivas. Ben, pois sí, Ferreiro, exacto. Barreiro Fernández. Exacto, outra conselleira. Non tiña nada que ver con isto. Todos eses nomes están escritos no meu criterio con letras de ouro na historia da cultura galega, como están todos os presidentes do Consello, desde os citados Piñeiro e Filgueira, pasando por Carlos Casares, Alfonso Zulueta e Ramón Villares, e rematando por Rosario Álvarez Blanco. Houbo varias reunións do Consello que tiven a honra de convocar e presidir, en tanto as negociacións non desembocaron na elección do seu presidente, que foi Ramón Piñeiro. Nel recaeu a unanimidade dos membros da institución. En fin, da historia desta institución, das súas amplas competencias consultivas, pero tamén de programación e execución. E a lei que lle outorga e dá súa indebatible importancia son sobradamente coñecedores todos vostedes o que aforra máis comentarios. Para concluir este capítulo da palabra, débome referir a unha das varias iniciativas destinadas a impulsar a cultura galega e especificamente a lingua na emigración. Foi a construción, posta en funcionamento e dotación do Colexio Santiago Apóstolo de Buenos Aires na época de Fraga. Eu tiven a honra de ser o encargado de todas as accións desde a aprobación do proxecto hasta a creación da Fundación Galicia América, integrada en número igual
por representantes do goberno galego e por representantes de emigración en Bos Aires. Ela xestiona o centro educativo e está presidida polo presidente da Xunta ou conselleiro en quen delegue. A teleoloxía da creación era é manter e vigorizar os vínculos culturais e lingüísticos entre a Galicia territorial e aquela Galicia bonaerense a que tanto debíamos especialmente durante a Guerra Civil e a posguerra. Vínculos que se estaban diluindo porque nos anos 90 do século pasado poucos emigrantes orixinais desta terra quedaban xa. O centro funcionou e funciona con prestixio e a parte dos currícula argentinos conducentes a ter os títulos correspondentes imparte, como dixen, o conocemento de Galicia e da súa lingua. E poido asegurarlles que suscita unha especial emotividade escoitar aos alumnos falar en galego con cadencias porteñas. Remato invocando como resume unhas palabras do profesor Enrique Monteagudo, que afirma que nos primeiros anos da autonomía, cos gobernos de centro-dereita e centro-esquerda, a política lingüística gañou pulo e que a alta vitalidade do galego, que é a lingua inicial e habitual da maioría da poboación, converteuno no idioma minorizado de toda Europa coa porcentaxe máis elevada de falantes sobre a poboación total da súa área. Capítulo segundo, o patrimonio cultural. Resumo este amplio capítulo expoñendo tan só 3 iniciativas que creo que definen a política cultural dos gobernos do presidente Fernández Albora e Fraga Iribarne ao respecto. Refírome aos convenios que outorgamos en 1984 con varias institucións destinados a formalizar algo do que carecía Galicia que a meu criterio era fundamental. Tratábase do inventario do patrimonio cultural de cada unha das 4 provincias, unha realidade, a meu xuicio, imprescindible para elaborar un plan coherente e necesario de conservación e rehabilitación como se fixo coas catedrais e outros bens. E, obviamente, teño que referirme á Lei do Patrimonio Cultural de Galicia, froito dun proxecto do departamento que eu rexía, publicado o 1 de decembre de 1995 e que fora aprobada por unanimidade. En maio de 2016 foi modificada mediante outro proxecto da Xunta que xa non logrou a unanimidade. Glosando a inicial lei, creo que debo recordar tan só o seu obxectivo, que non é outro que a protección de todos os bens materiais e inmateriais que polo seu recoñecido valor propio teñan que ser considerados como de interese relevante para a permanencia e identidade da cultura galega a través do tempo. E segue a dicir a lei que integran o patrimonio cultural os mobles, inmobles e inmateriais de interese artístico, histórico, arquitectónico, paleontolóxico, etnográfico, científico e técnico, así como o patrimonio documental e bibliográfico, os conxuntos urbanos, os lugares etnográficos, os xacementos, as zonas arqueolóxicas, os sitios naturais, os xardíns e parques que teñan valor artístico, histórico ou antropolóxico. Como se ve, a lei quixo abranger e protexer todos os bens que axudan a definir a cultura de Galicia, sexa cal sexa a razón do seu interese cultural. Por último, o folclore, que é, en criterio xeral, un ben cultural con virtualidade de definir a Galicia. Cuidalo constituíu un mandato insolallable para a administración autonómica. E iso procuramos facer, polo que, entre outras accións, organizamos e celebramos en xaneiro de 1985 o primeiro Congreso do Folclore das Nacionalidades e Comunidades Autónomas de España, ao que amén de estudosos acudiron delegacións de todas as nacionalidades e comunidades presididas polos seus respectivos conselleiros, excepto unha vasca, que enviou un director xeral.
houbo conclusións cuxa filosofía foi a de protexer e impulsar o folclore e terminou unha mesa redonda integrada por Cela, Punset, Pablo Castellano, Soledad Becerril e algúns máis que neste intre non podo recordar. Moderouna Rosa María Mateo e como anécdota recordo as loas que Pablo Castellano adicou á sección feminina franquista. Pero tan só como conservadora e impulsora do folclore. En todo caso, as loas foron recibidas, quero dicir, con sonrisos irónicos. Capítulo 3, o Camiño de Santiago. Falarei brevemente. No, tes tempo. Esta milenaria histórica e gran vía de Europa é vista nos nosos días, sobre todo como dinamizadora do turismo de Galicia coas consecuencias económicas e relacionales que lo comporta. Pero, coñecida a súa historia e todas as súas virtualidades, e máis alá de haber nacido como camiño de fe e de seguir mantendo para moitos esa condición, é evidente a súa natureza cultural e de elemento esencial na idea de Europa. A súa sombra naceron cidades, vilas e burgos. Construíronse miles de monumentos en forma principalmente de igrexas, catedrais e mosteiros. Tan só na rama francesa do Camiño, entre Roncesvalles e Compostela, hai máis de 1.800 monumentos declarados de interese cultural. Brillaron o románico e gótico, e creáronse pousadas e hospitais constituindo a primeira rede estructurada asistencial de Europa. Floreceron a música, a poesía, a literatura e otorgáronse fueros a vilas e cidades de Navarra, León, Castela e Galicia que supuxeron un avance en materia de dereitos como a inviolabilidade do domicilio e a liberdade personal, etc. En fin, o Camiño foi o crisol no que confluíron os elementos esenciais da cultura occidental a máis expansiva de cantas coñeceu a humanidade. Os ministros de Cultura da Unión Europea declararon en maio de 1993 Fragua da Conciencia Cultural de Europa. A UNESCO elevouno a Patrimonio Universal da Humanidade en decembro do propio ano 1993. E ata o pai das letras alemanas Goethe no século XVIII, cando o Camiño había caído no declive, aludiu á influencia desa gran vía na idea de Europa, que logo, no século XX, o ex-rector da Universidade de Lieja, Arthur Bouson, resumiu no sentido de que o mapa dos camiños de Santiago é o mapa de Europa. Referíndonos a Galicia, e como exemplo da incidencia do Camiño na nosa creatividade cultural, basta recordar as palabras de Unamuno referindo-se á cultura e especialmente á lingua galaico-portuguesa e ás súas cimas literarias. Escribeu: os piadosos peregrinos que viñan do centro de Europa a este corazón de Galicia traían consigo lendas, contos, relatos e cantares, e foron as súas romarías un dos vehículos da cultura europea de entón. A poesía trovadoresca galaico-portuguesa, a primeira manifestación culta do lirismo en lingua romance na península, prendeu o contacto das faíscas traídas da Provenza polos devotos romeiros a Santiago. E tamén as palabras de Menéndez y Pelayo, que recalcou a orixe da lírica galaico-portuguesa produciuse alrededor das peregrinacións a Santiago. Non é necesario que recordemos neste foro a Pai Gómez Xariño, Airas Núñez, Bernal de Bonaval, Xan Airas, Alfonso X o Sabio, Don Denis de Portugal e tantos outros que, na nosa lingua, brillaron no século XIII levando a condición de lingua culta e literaria daquel século. Pero o Camiño comezou a declinar no século XVI por causa da reforma de Lutero e da propia política das grandes estados europeos
celosos das súas fronteiras, e o seu progresivo letargo durou máis de 450 anos. Parecía obrigado a revitalizalo e a tal efecto redactamos un plan, o Xacobeo 93, que tiven a honra de propoñer ao Parlamento de Galicia e este aprobou por unanimidade. Como por unanimidade aprobou a Lei de Protección dos Camiños de Santiago. Dese xeito, o Plan Xacobeo convertiuse en Plan de Galicia. Non é propio deste acto enumerar os varios programas que entregaron ao PAN, e aínda que si dicir que cantas institucións creamos ou logramos alcanzar, tal como o Grupo Compostela de Universidades, do que foi Alma Mater, o noso coordinador, constituíron un auxilio valioso en orde a espertar o camiño e evidenciar a par o histórico protagonismo de Galicia como meta desa gran vía na idea de Europa. Creo que o logramos, como revelan os medios de comunicación da maior parte dos países da Terra. Difícil é atopar algún de certa importancia que non se teña ocupado con máis ou menos extensión e profundidade do Camiño de Santiago e, en consecuencia, de Galicia, que se converteu en sede de relevantes manifestacións culturais e, sobre todo, de congresos científicos. En resumen, milleiros de visitantes de España, de Europa e de moitos países da Terra determináronse a andar e revivir o Camiño de Santiago, o que inevitablemente implica levar nos seus beizos a Galicia. E esa é a semente e o alento de futuras presencias. Conclúo resaltando que, en honor á brevidade que antes ofrecín, obviei as referencias que, sin dúbida, merecen outras políticas de entón. Como meros exemplos, simplemente enumero a do libro, as políticas do libro orientadas ao apoio á produción editorial en galego e ao fomento e consolidación da lectura, a creación do arquivo da imaxe coas súas seccións e as de fomento do asociacionismo cultural, a promoción da artesanía e oficios artísticos, o impulso da arqueoloxía, a protección, restauración e difusión do patrimonio artístico, etc. Pero creo que a glosa das ideas guía e dos 3 capítulos en que dividín a exposición é suficiente para clarexar o camiño seguido polos primeiros gobernos de Galicia. Estes eran conscientes de que facía máis dun século o gran mecenazgo cultural, aínda que non o único, exercíano as administracións públicas. A pesares delo, e especialmente en etapas de crisis, todos os gobernos asumían en ocasións outras prioridades orzamentais, non olvidando, pero si relegando, os temas culturais a un segundo plano. Mais o certo é que a democratización da cultura inevitablemente motivaba reivindicacións non só populares, senón tamén de cantos tiñamos responsabilidades en eidos tan trascendentes. Reivindicacións frecuentemente estériles, pero que prepararon os camiños do futuro. Moitas gracias.